Pois non era sen tempo, mais por fin estes días Ricardo Carballo Calero é o centro. É o centro porque a él se lle dedican as letras galegas. Mais a importancia de Carballo Calero é primeira e fundamental, e eu non sei se saberei en poucos minutos sintetizar esa importancia que ten na nosa historia no século XX e na nosa literatura e na lingua, no? Realmente foi unha figura que o tratou e o cultivou todo, como creador artístico e tamén como investigador da literatura e da lingua. Foi autor da primeira gramática científica e moderna da lingua galega e tamén foi autor da primeira ou da máis importante historia da literatura galega contemporánea, a partir da cual todos os estudos monográficos se fixeron e se continúan facendo. Dedicou atención aos máis importantes escritores nosos, dunha maneira moi especial a Rosalía, non? Dedicou moitísimas páxinas a Rosalía, como exemplo son os estudos rosalianos, e tamén cantidade de artigos publicados inicialmente en revistas especializadas foron despois compilados en libros como sobre lingua e literatura galega. Mas, como decía, Carballo Calero era tamén, realmente, porque vive en nós, poeta, autor dramático, narrador. Como poeta comezou, como Cunqueiro e outros contemporáneos del, xa antes da Guerra Civil. Moitos dos seus poemas foron despois compilados por el en libros antolóxicos, como é este Pretérito Imperfeito. Como narrador, foi autor da primeira novela, do primeiro romance escrito, publicado na posguerra, en 1950, A xente da Barreira, e, sobre todo, é hoxe moi valorizado por ser autor de Escorpio, un romance polifónico, publicado no 86, pouco antes da súa morte, poucos anos antes, e onde tamén, a parte da esmerada técnica que emprega, aí fala ou ficcionaliza a súa experiencia de antes durante a Guerra Civil. Como se sabe, el participou desde o lado republicano. Mas algúns preguntarán, esa tan importante é Carballo Calero, por que tardou a Real Academia Galega tantos anos, 30 anos, en dedicarlle as letras? Pois, aínda que non se comprenda ben, porque el foi sempre, ou foi sobre todo nos últimos anos, defensor de que o galego non é unha illa no medio do océano, senón que fai parte da lusofonía, fai parte da lingua galego-portuguesa. E, por tanto, todo o que é o galego na actualidade, sen perder a súa idiosincrasia, debe ir dentro dese ámbito, o cual debe afectar tamén a como debe escribirse, a ortografía, e non utilizar, como se está a utilizar segundo os criterios oficiais, a ortografía castellana. Ese é verdadeiramente o problema, esa é a razón pola que foi silenciado durante tantos anos. El e as súas ideas e tamén os seus seguidores. Esperamos que a partir de agora sexa valorizado e sexa teña en conta non só para o presente, senón realmente para o futuro. Carballo Calero, sempre. Falando de lendo a Don Ricardo Ricardo Carballo Calero e Álvaro Cunqueiro tiveron dende sempre unha amizade fraterna. Coñecéronse sendo ambos estudantes en Santiago de Compostela, nos tempos da República. E dende ese momento ata os últimos tempos estiveron sempre xuntos, apoiando e promocionando a nosa lingua, a nosa cultura e a nosa literatura. Cando eran mozos, ambos saudáronse cruzadamente como poetas. Continuaron por ese vieiro do que quedan mesmo testemunhos gráficos durante a posguerra, cando ambos axudaron a recuperar o discurso literario en tempos ben facareños, un publicando A xente da Barreira no ano 1951 e o outro publicando o seu Merlín e familia no ano 1955. E ata o derradeiro alento estiveron irmandados. No ano 1980
pouquiño antes do pasamento do mindoniense, era xustamente Ricardo Carballo Calero quen recibía, como catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, a Álvaro Cunqueiro na investidura deste como doutor honoris causa. Polo tanto, Cunqueiro, Carballo, os fillos de Eva, os fillos de Lilith, dous grandes centros grandes, estiveron de por sempre de mans dadas. Vou ler un poema de Ricardo Carballo Calero dedicado ao seu amigo Álvaro Cunqueiro. Está publicado no libro Futuro Condicional do ano 1982. Ai Deus, vivía cando nos nacemos a doce Carolina Coronado, que hoxe amor dos amores suspira so enmadrazo. O primeiro aeroplano ensaiaba o seu voo, ti xa o dixeches, na mentres nos naciamos. E o cometa Halley brillaba no ceo, e Tolstoi apagábase cando nos nacemos. O século era neno, e o molido das anquiñas calipixaba as donas. As baleas e aramios formaban estruturas femininas que superestruturaban a muller natural e a tornaban en vespa ou pomba colipaba. As nosas netas, en apretados jeans, semellan pouco ás súas bisaboas. Son máis ben onzas, cobras ou xirafas, de freos e tabús emancipadas. Como temos vivido quase 70 anos, hai que situar a nosa morte, veña xa cando veña, a finais de século. A principios de século nacemos, a fins de século morreremos. Ti e máis eu fomos, verdadeiramente, fillos do noso século. Tímonos entre dúas táboas entalados, o seu principio e a súa fin. De Sorolla a Picasso, de Don Manuel Murguía a Otero Pedrallo, do cine mudo á astronáutica. Temos visto da lúa a outra cara. E se Merlín neste tempo viñese vivir a Miranda, outra sería a súa maxia. Ai, Álvaro Cunqueiro, ti, fillo de Lilith, primeiro amor de Adán, non suxeito a pecado, vas escribindo a crónica dos días anteriores á serpe e á árbore, cando eran inocentes o bico e o belisco e aniñaban nas nubes as sereas e os anxos. Os tristes fillos de Eva mordemos as mazás que se desfán en cinza. Aínda nados polos mesmos anos, amargurou a nosa vida o zume do admitido e do vedado. Mais os dous somos fillos de Adán, criado do pó, pero semellante a Deus. Que el teña piedade das nosas almas, Álvaro, por riba de Lilith, de riso tolo e lume, e de Eva, de terra e doce pranto, na fraternidade paterna, bello Álvaro, recibe a aperta do teu irmán, Ricardo. Ola, moi boas, chámome Antonio Reigosa e quería desexarvos a todos e todas un feliz día das letras galegas, que este ano 2020 dedicado a don Ricardo Carballo Calero pois ten que celebrarse dunha maneira diferente a que viña sendo tradicional, pero as circunstancias son as que ordenan, o que non quita que lembremos e signifiquemos o enorme traballo de Ricardo Carballo Calero na cultura galega durante o século XX. Eu quería destacar, sobre todo, a importancia que tivo a súa influencia nos anos de Fingoi, nos anos do Colexio Fingoi en Lugo, para pôr en marcha un traballo de recompilación de literatura de tradición oral que resultou fundamental para o campo da literatura oral galega. Como saberán seguramente, refírome a Contos Populares da provincia de Lugo, que foi un traballo longo no tempo, intenso en moitísimos colexios da provincia de Lugo, coa colaboración de alumnado e de mestres tan significados como Antón Santamarina ou Valentín Arias ou Avelino Pousa Antelo, e que por escolas da zona centro e sur da provincia de Lugo recompilaron 300 textos, fundamentalmente contos, pero tamén lendas, que se publicaron no ano 1963 pola editorial Galaxia. Aquela primeira edición ten moitos valores, a parte dos textos literarios en sí, pois aporta un prólogo do propio Carballo Calero que explica cal foi a metodoloxía, o traballo que tivo que realizar un aínda mozo Bernardino Graña naquel momento para dar criterio e sentido e corrección aos textos publicados e, sobre todo, na parte final, unha chamada táboa de aboantes onde, relato a relato, se vai contando que alumnos os recolleron, en que escola e quen era o mestre que estaba ao cargo naquel momento. O resultado desa publicación e despois da de Laureano Prieto, Contos Vianeses, a obra máis singular do conto popular tradicional galego en todo o século XX. O 17 de maio é un día para facer país.
Un día para lembrar os bos e os generosos. Don Ricardo é un bo exemplo. Loitou polas liberdades e por dignificar a nosa historia e a nosa lingua. En agradecemento quero dedicarlle un pequeno poema. Dindo un pobo que para vivir de aluguer vendeu o amencer, a néboa e a memoria. Non son felices. Os homes non lembran o sabor das bágoas. Feliz día. Acho que este 17 de maio supón unha data óptima para evocar as principais conclusións do profesor Carballo Calero, tais como que o idioma da Galiza é, en realidade, un diasistema lingüístico falado a ambas as dúas beiras do Miño, e empregado no mundo por máis de 250 millóns de falantes. Tendo en conta isto, a grande oportunidade do pobo galego é camiñar polo vieiro da galaicofonía. Obrigado e feliz día das letras galegas. Ola, xente. Bon, estou aquí tratando de falar un pouco de unha persoa tan importante para a lingua galega e para tantas outras cousas como foi Ricardo Carballo Calero. Non me atrevo a falar moito porque non é xusto agora cando por fin se lle fai en xustiza un homenaxe que se lle debeu de facer fai tempo, non? E xusto agora eu digo, e con toda sinceridade, cando estou de verdade descubrindo, estou agora a estudar, a ler, a saber máis sobre o inmenso traballo deste gran home, entre todos os que estou agora descubrindo e que estou disfrutando. María Silencio, de Ricardo Carballo Calero. Cabeleira de chuvia, ollos de néboa. María Silencio, esfarrapada á espreita. Sempre agardando pola noite as barcas, a túa anguria fala con olladas. María nocturna, no peirán, que esperas? Polo día non vives? Naces cada sol por? Cais de primeira estela? María Silencio, sempre dura e muda. Cal é a barca que agardas? Das fontes dos teus ollos flúen ríos de sono, pero ti, sempre dura e desvelada, batida polo vento no peirán. María Silencio, eu roubaría no ceo a estrela de mel na agua, a estrela de prata, para che mercar a fala. Si queres ulir flores, dareiche a flor da lúa. María do mar, que barca agardas? Queres o sol? Carne de lúa fría? O sol é un porco espiño disfarzado. No mar agora o ourizo de mar dorme. Pescado pola cana do abrente, dareicho eu, raiolante e mollado. María Silencio, voz dormida, fala. A que afogado esperas? María da sombriza esperanza. María Silencio, agardas a túa voz? As ondas do mar levado, as ondas de mar levado roubároncha? De chuvia e vento vestida, María Silencio, calada. Grazas. Chao. Don Ricardo era serio, recto, intelectual, parco en palabras, impoñía respeto. Con todo, podía ser moi agradable, próximo e un bo home. Falando de Lendo a Don Ricardo. Ola. Dende aquí, dende o meu trobo, na parte alta de Lugo, dende onde vexo pois os tellados de toda a cidade e tamén o parque, mesmo por ver, incluso nos días claros vexo os meus ancares, e vou recitar un poema de Carballo Calero titulado así, Parque Lugo. Aínda que confío en que o ano 2021 volva a ser ano Carballo Calero, posto que penso que
a súa figura ben merece un ano con todas as da lei, e neste 2020 pois tamén imos recitar e lembrar a Carballo como ben se merece. Leo entón Parque, Lugo. Nesta hora de cedo, un mendigo dormido nun banco, o guarda, o sol e eu estamos sós. No tanque, as brancas aves que tanto amou Rubén Darío, dous feitos con xiz, escreven na auga clara 2, 2, 2, 2. Todo o lume do sol non pode derreter a plumaxe de neve. Cheias de doces chíos, as árbores son as gaiolas voluntarias da paxariada ceibe. Labaixo vai o Miño, presidente da Unión dos Ríos da Terra. A paisaxe galega destacou duas ringleiras de ameneiros para cubrirlle a carreira. As torres da catedral, lamentando que non se deteña, réndenlle desde lonxe a homenaxe do seu sorriso de pedra. Lugo, en lembranza do seu paso, féiralle un peite de honor, a ponte, para peitear as súas barbas crechas. Carballo Calero sempre foi unha persoa que tivo que loitar contra a adversidade desde o comezo ao final da súa vida. E incluso hoxe, para facer un recitado dun poema seu, temos o clima en contra, porque con este nordés frío hai que ter valor para hacer unha grabación fora. Ambulatorio. Somos vellos, que os novos están sans. Somos pobres, que os ricos van a llur. Falamos galego, que é lingua antiga e humilde. Receitas, inxeccións, medicións da presión arterial. Para outros mesteres prefírese hospitalización. Todo a velocidade máxima, é necesaria fluidez. Atender a moitos pacientes exixe aforro de minutos. É unha exixencia técnica da Seguridade Social. Neste Día das Letras Galegas, en honor a Carballo Calero, eu quería homenaxear a súa dona, a María Ignacia Ramos Díaz, nacida en 1909 e fallecida no 2001. Coñecida como María Silgar, profesora e escritora, licenciouse en Filosofía e Letras en 1931. En 1933 casa con Carballo Calero e é a súa colaboradora para sempre. No período de guerra e posguerra en que Carballo Calero estuvo preso en Xaén, mantivo ela sola a familia, traballando en varias academias do Ferrol dando clases. Tras este período, trasládase a Lugo e máis tarde a Santiago, cidades nas que María Ignacia exerce a docencia. Nestas dúas cidades coincidiu que eu fui un alumno dela. Escribiu utilizando o pseudónimo de Silgar, e María Silgar, en Vida Galega e na revista Grial. É autora tamén dunha obra de teatro titulada A Boas na Modista. Tras a morte de Carballo Calera, dedicouse a manter viva a súa memoria. Fixo a doazón de toda a súa biblioteca ao Parlamento de Galicia. Tamén Carballo Calero utilizou o pseudónimo de Fernando Cadaval na honra ao pobo do Cádavo en Baleira, na provincia de Lugo, onde nacera a súa dona María Ignacia Ramos, que tamén tiña familia na Fonsagrada. Pero eso é xa outra historia. Poema Viaxe de Salterio de Fingoi. Era unha vila cabo dun río. Non direi o seu nome, inda que o lembro, pois non é o nome de ningunha vila. O río ía en acougo entre secretos ameneiros, pola terra loira, xa e eucarística. Había unha longa vinda de ambiguos álamos, e estendíase a vila, longa,
como unha moza enxoita. Os avións voaban sobre a igrexa e a xente era tranquila, de consuetudinaria formosura. E ás portas das casas, o tempo nos xoellos, as mulleres cosían os días da súa vida. Uniformes cor de arxila, estrelas na manga. Poucos, mandaba o seu. Levábaos a algures. Etapa da viaxe. Acolleunos a vila. Ao ar ceibe, sentados nun café, fumábamos á tarde. Que formosa era a vila, e o río, e as xentes. Quen pudese ficar? Os meus homes soñaban con ser mozos, das mozas enxoitas e castas, para sempre. E falaran coas vellas ao saíren da igrexa, con pazán para o lar. E saíren de caza, en procura do paspallás lixeiro, con discretos fidalgos. Mais, ao día seguinte, tiñamos... Esquecida vivía do meu corpo. Unha pobre muller cunha filla de 25 anos que ten á súa vez unha filla de 3 e vive lonxe. Unha muller xa ben madura porque ten unha filla de 25 anos. Unha muller abandonada polo marido, sen recursos, sen estudos, que tivo que empregarse nunha oficina para un traballo rotineiro hai moitos anos xa. E así vive, entre compañeiros indiferentes, apresados, descontentos. Descontenta, apresada, indiferente, vestida sen cuidado, peiteada sen esmero, sen horizonte, soa, sen ilusión. E apareciches ti, un parente remoto e que necesitaba un documento que se expedía na miña oficina, e eu che facilitei. Un parente remoto a quen non vira nunca, e que vivía nunha grande cidade de alén do mar. E sorprendentemente acháchesme fermosa. Dixéchesmo, e no teu rostro lin que eras sincero. E foi un terremoto para min. No meu apartamento, pola noite, díspome perante o espello, e acho que tes razón, que o meu corpo é fermoso aínda, e gostaría de que o vises así, sen veo algún. E núa entro no leito pensando en ti, para soñar contigo, e renace entre a escuma dos lençóis unha esquecida voluptuosidade, e fecho os ollos, porque en soños poño neles os labios teus. Mañá convidareite a visitarme, a tomar unha copa ao saír do traballo, no meu apartamento. Tomaremos a copa, e cando eu vexa que a hora soa nos teus ollos, nos teus beizos, nas túas mans, farei o mesmo que hoxe fago, decidida, tranquila, sen temor, sen rubor. Despireime, mas non ante o espello, ante ti. Núa sulagareime no leito, mais contigo. Feliz Día das Letras Galegas a todos. Un bico. Falando de lendo a Don Ricardo. Vou ler un poema de Carballo Calero que está publicado dentro desta antoloxía que realizou Paulo Fernández Mirás para a Través Editora. Era a felicidade, mais tú non o sabías. A súa humilde apariencia, sen axóuxeres, sen armiños, sen música, non permitía que te decatases. Sen embargo, ela é sempre así. Os axóuxeres, os armiños, as músicas non son máis que disfarces, que se mercan, se alúa. Pois como os hai de rei e de raíña, de Pierrot, de Arlequín, de Colombina, hainos de amor, de fada, de felicidade. Moitos ricos os teñen. Mas a felicidade verdadeira ten un aspecto humilde. Ten un xito modesto porque é humana. E se sen feita é non con armiños, músicas e axóuxeres, con un sorriso, un suspiro, unha lágrima. Pois a felicidade é humana e imperfeita. Para ti, que imperfeito home és. Algúns a teñen e non a perceben, como non se percebe o corazón en cuanto non latexa máis da conta, patolóxicamente. Tú a tiveste tamén. Non o sabías. Só cando te deixou a coñeceste. O reloxo no pulso vale pouco. Só cando non sabemos que hora é, apresamos a perda.
desa pequena máquina. Como a felicidade ocorre o mesmo. Entón dicemos, eu tiña un reloxo. Ou ben, eu fui feliz. Agora sei. Neste tempo incerto que estamos a vivir, só nós podemos ser suxeitos de transformación, os protagonistas imprescindíveis do noso futuro e das nosas vidas. Só precisamos identidade e vontade de ser. Leva por título Somos o texto de Carballo Calero. Non somos fatalistas e cremos que a historia facémola os seres humanos. O pan que uns apedrearon, outros poden soerguelo. A loita política e cultural vale a pena. Nós non podemos practicar o inmobilismo nirvánico. Feliz día. Somos os pacifistas que andamos dando guerra. Somos as feministas que vestimos de home. Somos os poetas eróticos, impotentes no tálamo nupcial. Somos os sacerdotes que non cremos en Deus. Somos comunistas, moi celosos da nosa propiedade privada. Somos os homes e mulleres inhumanos, como cumpre a nosa humana condición. Se os nosos nomes e as nosas conductas non fosen contradición, só seríamos sombra, mais somos a realidade. E por iso somos así, contrarios a nós mesmos. Un cabelo de anxo pendurado do ceo, se non é espada de Damocles, é adival para o espírito ximio equilibrista que, nel agarrado, pode arrandear sobre a terra e crer que é araña dun fío tirado do seu propio miolo, cordón umbilical que o vencella o seu niño, que está no azul. Mais non sabemos que é o norte, que é o sul, o cénit e o nadir, a vida e a morte, a terra e o ceo. Cal é o metro que leva ao paraíso e que aeronave nos conduz ao inferno. A etapa da República foi a única en que Carballo Calero tivo actividade política. Aínda que sempre foi galeguista toda a súa vida, se definiu como galeguista puro. Como é ben sabido, o Partido Galeguista fundouse en 1931, o 5 e o 6 de decembre, e Carballo foi un dos cofundadores, foi directivo, porque formou parte do seu consello. Cando se creou o Comité Local de Ferrol, chegou a ser presidente, mas sobre todo tivo unha enorme actividade militante no Teatro García Barbón de Vigo, no Teatro Principal de Pontevedra, no Teatro Principal de Santiago, en numerosos centros locais das agrupacións galeguistas, estivo presente a súa voz. Nas comarcas de Ferrol e Ortigueira, Carballo igual falaba para os estudantes, que falaba para os mozos de Ultreia, que falaba para os agricultores dunha sociedade de serantes, o sea, que foi un home moi activo. Xa sabemos o que aconteceu. Bueno, tamén defendeu a República. El defendeu, como outros moitos militantes galeguistas, a República. Sabemos, dicía, que en 1936 a Guerra Civil, o levantamento militar, sorprendeu-no en Madrid porque el marchara a fins de xuño para participar nunhas oposicións a cátedras. Alistouse inmediatamente no batallón Félix Bárcena para defender a República. Despois trasladouse a Valencia, a Paterna, concretamente onde había unha escola de guerra para formarse, e coa graduación de tenente foi combater no Exército Popular da República en Andalucía. Despois viría, no 39, viría a súa detención, o Consello de Guerra, a condena de 12 anos e un día, e un período que se iniciaría de ostracismo, de vigilancia, de non poder exercer a docencia oficialmente, etc. Hai un poema do seu libro Reticencias, que, como se sabe, foi publicado póstumamente, onde se refire aos que tiveron que viver morrendo. Como podemos viver?
Os ollos múltiples e insonnes de Medusa fixos en nós á espreita. As bocas das metralletas apontándonos. A censura postal, fatídico agoireiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristáos pasando lista ás portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaccións perante as noticias do radio. Clitemnestra na cama. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falaren na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi estendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos substituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como pudemos viver? E máis vivemos, e comemos, dormimos, enxendramos crianzas. Se había que comer, se había leito para dormir ou para amar. E que, así como o home sosegado, bondoso e cortés pode converterse en malvado, besta cruel, e a muller terna e fina en selvaxen ou veante alimaria, así tamén o home inquieto, íntegro e valoroso pode transformarse en sofrida besta de carga ou tiro, e a muller que as tellas acendía da vitoria en abatida fémea de miserenta especie soterraña. Así, hienas e vermes, formas de deshumana humanidade, encarnízanse, arrástanse. Non habería lobos se non houbese años. Millafre e pomba todos podemos ser. Iso é ser home, humillar ao home ou humillarse perante o home. Todos podemos humillarnos e humillar. Iso é ser home. Mister sería, para nos prevenir de sermos bestas depredadoras ou servís, conquistar unha faísca de lume prometeico e ser un pouco deuses, home e deusa a par, na forza e na renuncia, mais iso só é posíbel sobranceando o humano, cando águia é a hiena e anxo o verme, sobre a terra a voar, segundo a deshumana fórmula de Friedrich Nietzsche ou de Cristo Xesús. Falando de Lendo a Don Ricardo. Ai, xa estades aí. Bueno, estaba aquí esperando a que Fran me dera paso e, mentres tanto, pues, estaba aproveitando para ler este libro. Este libro de Ricardo Carballo Calero, As pitas baixo a choiva, que é un conto que non coñecía, que atopei que fai pouco nas miñas mans e que estaba ahora poñéndome un pouco ao día. Son Caxoto da Trastenda dos Contos, son contador de historias, contador de contos. Ainda este ano estiven por aí por Mondoñedo en varias ocasións polas vosas escolas, polo vosso colexio. Pediume Fran Bouso pois que mandase unha pequena colaboración, aportación, unha reflexión, calquera cousiña sobre este día que hoxe celebramos, o Día das Letras Galegas, e que está dedicado a Ricardo Carballo Calero. E, bueno, a verdade é que non teño moita reflexión, porque non lera moito de Ricardo Carballo Calero antes deste ano. Ahora este ano sí que estuve poñendo un pouco máis o día con el. Eu conto contos sobre todo para público infantil, e a verdade é que é un home pois, que é un escritor que non ten moita produción a nivel infantil. Pero agora caeume este libro nas miñas mans e atopei aquí que tiña que ter revisado antes este conto, porque sendo un conto no que eu non tiña posto ninguna expectativa, de súpeto atopei
un mundo de lembranzas dentro del. Lendo nel, navegando por este conto, atopei un bon número de lembranzas da miña infancia, e ao final a xente que contamos contos, isto dirábolo calquera narrador, a xente que contamos contos dende a nosa verdade, recorrimos a nosa verdade, a quen somos, de onde vimos, que fixemos, que vivimos, a quen coñecemos. Eses contos teñense que reflexar no espello da nosa vida, da nosa alma, para que despois nos os poidamos contar con verdade. E aquí neste conto xa hai moita verdade, xa non teria que traelo a miña infancia, porque conta a miña infancia un pouco. E conta algo no que eu non matinara. Mirade, eu son dunha aldea do norte de Lugo, do concello de Cervo, unha aldea pequena, nunha casa que estaba afastada, nunha aldea de 27 casas, donde non había moitas nenas e nenos da miña idade. Teño 2 irmáns maiores, pero os irmáns maiores teñen unha propiedade que xogan entre eles e non xogan co máis pequeno. O máis pequeno ao final sempre queda aí un pouco apartado. Non quero botar isto en cara a ninguén, pero aí o deixo caer por si isto cae nas súas mans e o ven, pois que teñan en conta que teñen aí unha conta pendente comigo. Non é isto que quería contar. Nesta casa da aldea onde eu vivía, a casa dos meus pais, sigue sendo a casa dos meus pais, había todo tipo de animais, moitos animais, pero non moita cantidade, senón moita variedade. Porque había animais de todo tipo que nos abastecían para a casa, non? Pois había porcos, había vaca, había burra, había ovocabras, había ovellas, abellas, había galiñas, houbo patos, coellos, gato, can, todos os animais que pode haber nunha aldea galega, nunha casa de aldea galega, pois os tiñamos nós tamén. E a verdade é que me dou conta que ao longo da miña infancia pois pasei moito tempo con estes animais e xoguei moito con eles, andiven moito con eles. E teño feito historias, teño contado cousas que me levan ás lembranzas que tiña pois coa vaca, ou coa burra, ou coas ovellas, pero dime conta de que nunca contara nada relacionado coas galiñas. E dime conta tamén, por outro lado, de que eu realmente pasaba moito tempo coas galiñas. Eran uns animais que estaban por aí ao teu redor, e era fácil atoparse con eles, era fácil ver que estaban facendo algo curioso e ir mirar a ver que era o que facían. Molestalas, todo o tempo molestalas. Pois eu xogaba a perseguilas, xogaba a dormilas, non sei se sabedes que hai un sistema que se metes a cabeza debaixo da A e elas quedanse aí aletargadas e quedanse dormidas como hipnotizadas. Ou xogaba a collelas, se colles unha galiña e a moves así, a súa cabeza quedase quieta. Non é que eu esteña promovendo que fagade estas cousas cos animais, vale? Porque vai parecer que estou promovendo maltrato animal, pero na infancia, de pequeno, un xogando, pois aprendía das cousas que tiña ao redor por contacto. Esa é unha cousa, ao mover unha galiña así, tampouco lle facía dano ni nada, ao movela así, a súa cabeza estaba quieta no aire e movíase só o corpo. Se este fora o corpo, a cabeza fora a galiña, mira, facía así, equilibraba, tío, equilibrio perfecto. Bueno, e así moitas cousas. Ou cando pasaba por diante do galiñeiro e de repente o galo, cando eu xa non o vía, o galo subíame pola espalda, que era que me jaleaba, dicía miña nai, estate jaleando o galo. Non? Pois os galos, que son moi de pelearse. As quicas, por exemplo, na miña casa, as quicas, isto non sei se coñecen todas as casas, as quicas son como as galiñas máis pequenas, que poñen ovos moi pequenos. Como poñen os ovos moi pequenos, non se usan para poñer ovos, sino que se usan para criar. Son as encargadas de coidar os ovos das galiñas e de criar os pitiños que salen deses ovos. Non? E as quicas teñen unhas plumas moi suaves, moi agarimosas, e son xa máis domésticas incluso que as galiñas, porque as galiñas escapanche, non se deixan pillar, pero as quicas, se as acaricias, se as vas tratando ben, deixanse incluso coller. Estas lembranzas, todas estas lembranzas, ata hoxe non me puxera a pensar así moito nelas. E a verdade é que creo que teño unha conta pendente coas galiñas que houbo na miña casa. Así que hoxe, pois, quixenvos deixar aquí, quixenvos traer un pequeno vídeo neste confinamento deume por traballar, por investigar no mundo audiovisual, e fixo unha pequena creación audiovisual, unha curta, con un texto meu, con un conto meu, xogando un pouco pois coas imaxes e coas cantigas arredor dun galo e dunha galiña. Así que vou volo poñer agora a continuación desto, darche as grazas, Fran, por convidarme a este espazo teu, felicitar a todo o mundo o Día das Letras Galegas, que esperemos que, bueno, pois poidamos a ir á rúa xa con certa normalidade, que as letras galegas tamén saian á rúa. Mirade vos que mala suerte, Carballo Calero, coa de anos que estivo perseguindo que se adicase o Día das Letras Galegas, e o ano que o consigue, todos encerrados en casa sin poder sair. Celebras en outono, seica, así que, bueno, temos doble celebración.
hoxe celebrámoslo aquí. Deixo vos xa coa curta, un bico a todas e a todos, moitas grazas a toda a xente de Mondoñedo, a xente da Mariña, a xente de Lugo e a xente de todo o mundo que seguramente verá este programa. E ata outra ocasión. Chao. A galiña e o galo quixéronse emparellar. A galiña por quentar os pés e o galo por quentar as as. A galiña e o galo querían ser pais. A galiña dunha repoluda e o galo dun Don Juan. A galiña e o galo dispuxéronse a criar. Alborotouse o galiñeiro con aquel ovo espectacular. A galiña puxo un ovo, puxo un ovo, puxo un ovo. Alboroto o galiñeiro, o galiñeiro, o galiñeiro. Cocouá, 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 cocouá. A galiña puxo un ovo, puxo un ovo, puxo un ovo. Alboroto o galiñeiro, o galiñeiro, o galiñeiro. Alboroto o galiñeiro, o galiñeiro, o galiñeiro. Alboroto o galiñeiro, o galiñeiro, o galiñeiro. Alboroto o galiñeiro, puxo un ovo, puxo un ovo. A galiña puxo un ovo, puxo un ovo, puxo un ovo. Alboroto o galiñeiro, o galiñeiro, o galiñeiro. Alboroto puxo un ovo, puxo un ovo, puxo un ovo. Alboroto cocouá, cocouá, cocouá. María Silencio, sempre dura e muda. Cal é a barca que agardas? Das fontes dos teus ollos flúen ríos de sono, pero ti sempre dura e desvelada, batida polo vento no peirán. María Silencio, eu roubaría no ceo a estrela de mel, na auga a estrela de prata, para che mercar a fala. O Día das Letras Galegas para Ricardo Carballo Calero chegou con 20 anos de retraso, mas chegou. Nestas circunstancias, vaia o meu aplauso para Vítor Freixanes, o presidente da Academia Galega, e para Eduardo Maragoto, o presidente da AGAL, porque fixeron unhas xestións excelentes. Eu quero unirme a esta celebración co recitado duns versos de Ricardo Carballo que publicou neste libro, As Cantigas de Amigo e outros poemas, e quero dedicar este recitado a 4 persoas en concreto: Aurora Marco, Ramón Raimundi, Martiño Montero e Pilar García Neiro. Os versos din así: avanzamos batendo metálicamente no solo coas nosas bengalas brancas. Somos cegos, somos lexión, somos todos, e as nosas bengalas brancas baten metálicamente no solo. Feliz Día das Letras para todas aquelas persoas e colectivos que senten como súa a obra de Ricardo Carballo. Sendo convidada para a participación nesta homenaxe virtual a Ricardo Carballo Calero, decidí lembrar a súa poesía partindo sobre todo das palabras do propio autor cando se lle preguntaba sobre a súa ligazón con os diversos xéneros literarios. El decía, cito literalmente: «Aínda que eu son polígrafo, xa que teño traballado en narrativa, en teatro e en ensaio, creo que, efectivamente, o máis íntimo da miña personalidade
está reflexado na poesía, ata o extremo de que na mesma narrativa ou no mesmo teatro considero que a parte máis persoal ou a parte máis orixinal, dentro da originalidade que cabe a un escritor do século XX despois de Xesucristo, é aquela que contén unha raíz lírica. Fin da citazón. Eu escollín en primeiro lugar un texto posto en voz femenina e pertencente a Cantigas de amigo e outros poemas, un libro publicado en 1986. Neste libro dáse voz á muller, a unha nova muller dos anos 80, tracendo a actualidade certas actitudes, comportamentos e até ousadías da amiga das nosas cantigas galego-portuguesas. Situámonos perante unha muller amiga que é capaz de sentir, de amar, de expresar as súas angustias e tamén as súas vontades e os seus desexos máis íntimos. Aínda que ese imaginario das cantigas de amigo medievais envolva as páxinas do libro, tamén é verdade que este se afasta estética e poéticamente do cantar trovadoresco. Os versos de Carballo Calero flúen sen necesidade de refráns nen paralelismos, tal como se di no texto inicial, que lle serve de fachada e que ven constituir toda unha declaración de principios e de intencións. Precisamente deste texto inicial ou prologal, lemos a seguir uns versos, só algúns a maneira de ilustración. Amigo, sen necesidade de refrán nen paralelismo, direi a miña angustia e menos o meu gozo. Como cando eu vestí o brial da brancura, coberta hoxe de brancura ou de espida, elevo a miña voz como unha pomba ou loia, no amañecer ferido polo lume do amor, ou co chumbo na asa da areia estrelecida. Amigo, tal vez es plural e intermitente, fragmentario e efémero, e eu son eterna e múltipla, moribunda e incólume, fumando as horas de violento pulso, batendo cos meus calcañares as illargas da vida, galopo contra ti ou fúxote, cantando sen leixa pregna en dobre. Agora feliz morte, magoado nacimento, agora alegre pranto, duro riso. Eu, voz en viva carne, dor e gozo, cantando o teu amor, amigo. En segundo lugar, voume atrever a ler un texto de Reticencias, un libro editado póstumamente en 1990, mas que Carballo Calero chegou a entregar o editor coa intención de velo publicado. Nel están presentes recursos e temas xa antes abordados na obra poética de Carballo Calero. Os seguintes versos, por exemplo, abordan a soidade, unha soidade que, como veremos, mistúrase no discurso con felicidade e, sobre todo, con soños. Só en soledade podes ser feliz, acompañado dos teus soños só. Felicidade é igual a posesión, os teus ollos son teus, tú só os posuís. Non podes posuir a realidade son soños de Deus e só Deus os posúi. Únicamente nos bens propios acha felicidade o home, para quen non hai máis ben que el mesmo. Non intentes furtar o que é do próximo, non intentes roubar o que é de Deus. Apoderarse do que non é noso non conduce a riqueza. Na alterazón non há felicidade, só a posesión de ti na soledade pode feliz facerte e nada máis. Es os teus soños. Podes ser feliz en reflexiva posesión de ti. Único ben, serás feliz en soños. Fin do poema. Eu seleccionei un texto que está recollido no libro Letras Galegas do ano 1973 e que creo que recolle moi ben o pensamento de don Ricardo Carballo Calero en máis dun sentido. Está moi clara nel a súa condición de xurista, que foi a súa primeira carreira. E dous, tamén está moi claro, máis aínda,
o factor universalista, como ele entendía a lingua, e que creo que entronca moi ben co traballo que facemos no modelo Burela, en programas tipo Grandes Voces do Noso Mundo, en cal unimos pontes en ambos lados do Atlántico a través da cultura e da música. O texto titúlase Normalidade. Calquera idioma sentido como propio por unha comunidade, sexa cal sexa a súa extensión, ten dereito á existencia e ao agarimo do poder político. Como dicía Castelao, o noso é extenso e útil, porque con pequenas variantes fálase en diversos lugares de distintos continentes. Non podemos renunciar a esa vantaxe. Ocupamos o segundo lugar das linguas románicas e non temos que separarnos do noso mundo natural. Se a política violentou a nosa natureza lingüística, estamos a tempo de rectificar. Escolma de textos de Pilar Pallares, de Premio Nacional de Poesía. E di así: Álvaro Novo, alto, delgado, maino, angélico, como un rimbón fillo de Lilith e non de Eva, un poeta paradisíaco, un poeta anterior ao pecado original, porque a primeira muller de Adán foi Lilith, que non Eva, e foi a segunda muller de Adán a que introduciu o pecado no mundo. Álvaro Novo, alto, delgado, dondo, doce, ligairamente tímido, inocentemente risoño, tímidamente serio, príncipe mozo, embaixador dun reino nórdico lindante co Edén, Edén que sen dúbida tiña visitado nos anos da súa infancia pura, despois de amostrar ao guardián da porta o seu pasaporte que o acreditaba como descendente de Lilith, fillo dunha raza ceibe da demoníaca cobiza de ser como Deus, raza sobre a que non estaba suspensa a Damóclea espada de fogo que nega aos tristes fillos de Eva o regreso en carne mortal ao paraíso. Álvaro Novo, esvarando, pisando apenas as lousas do claustro alacre ingrávido como hóspede vido dun mundo feliz, apareceu un día da nosa mocedade pola cidade de Santiago, pola Universidade de Compostela, vagamente disposto a cursar estudos de filosofía e letra. Traía os ollos cheos do reino espiritual en que nacera. Un mondoñedo que pairaba nas nubes sobre o mondoñedo visible, de tellados, de pizarra e engabado de mármol. Un mondoñedo que era, e non era, o que soaba na Paula e rexera o autor de relóx de príncipes. Sempre un pouco insone nas noites da Quintana, sempre un pouco sonámbulo nos días da ferradura, vivendo entre nós, visitando connosco as tabernas do Franco, e ao mesmo tempo fora de nós e fora de sí, desenrolando a fita das historias do seu berce indeciso, aureolado dun nimbo de esplendor de outro mundo, o seu mundo de orixe, sobrepondo a pedra e a chuvia santiaguesas o veludo e o pó de estrelas da súa terra de ceu natural. Este era o meu Álvaro dos anos en que el e máis eu tiñamos 20 anos, e a vida e o soño nos achegaran antes que pouco máis dun lustro despois nos afastara a vida, nos afastara o soño da vida, o pesadelo da guerra, a alucinación da historia. Poeta cubista, suprarrealista, vanguardista, neotrovadorista, o fillo de Lilith, ignorante do mal, porque a súa nai non mordera o froito da ciencia, compuña as súas cancións edénicas, mentras eu, fillo de Eva, me amarguraba a boca coa cinza das mazás terrestres. Para o doutor Cunqueiro, no ano 1981. Aperta. Este domingo celebramos o Día Grande das Letras Galegas, dedicado a unha das grandes figuras da literatura e filoloxía galega. Estamos nos referindo a Ricardo Carballo Calero, unha figura poliédrica en canto a que traballou diversos eidos como profesor, poeta, dramaturgo, novelista, ensaísta, colaborador de prensa, crítico literario, investigador e sociolingüista. Carballo Calero, logo de realizar os seus estudos en Ferrol, trasládase a Santiago, donde comeza a carreira de Dereito, aínda que sin vocación. Participa na FUE, na Federación Universitaria Escolar, e na revista escolar Maruxa, con primeiras poesías.
hai que dicir que o primeiro que fai é obras poéticas. Publica os seus primeiros cancioneros en castelán e despois pasa ao galego, en concreto ca obra Vieiros en 1931 e o Silencio axionllado en 1934. Nestas obras trata principalmente está influenciado polo neopopularismo e polo neotrovadorismo, é dicir, tan propio das cantigas de época, das cantigas galego-portuguesas tan en moda naqueles anos, acabadas de descubrir. Os dous grandes eixos poéticos deste Carballo iniciático son o existencialismo e, por outro lado, o amor como tema erótico. Todo isto influenciado precisamente polo seu carácter introvertido, de rapaz triste debido á morte prematura da súa nai, cando tiña 8 anos, e de dos dos seus irmáns por mor da gripe en Ferrol. Pero realmente cando empeza a continuación de Carballo Calero é co seu ingreso no Seminario de Estudios Galego no ano 27 e sobre todo co seu contacto ca xeneración nós, cos grandes galeguistas Castelao, Otero Pedrallo, Risco e Vilar Ponte, entre outros. Os máis novos, entre eles Tobío, Filgueira e Carballo Calero, entre outros moitos, van a integrarse plenamente nos estudios galegos, donde van a aprender todo o que son os estudios multidisciplinares, o amor á paisaxe, á terra, ás xentes galegas, e, sobre todo, vanse dar conta da importancia que ten a lingua como eixo vertebrador de Galicia, como a trave de ouro, que diría Antón Vilar Ponte, da nosa redención, porque a lingua, igual que a paisaxe, que están sempre aí, nunca cambian. Eles que empezaron en todas as vanguardas posibles, chegou un momento que se deron conta que o vanguardismo final, o máis importante, era o galeguismo. A partir de aí, dos estudios lingüísticos, dos estudios literarios, da participación en distintas revistas literarias da época, como Guión, A Nosa Terra, Nós e outras moitas, así como as publicacións en distintas editoriais como Lar, Nós e demais, vai dar lugar a que Carballo Calero vaya tomando conciencia do galeguismo, ingresando no ano 31 no Partido Galeguista recién constituído, ao que se manterá fiel durante toda a súa vida. Unha vez que regresa a Ferrol, despois da rematada carreira de Dereito, casa con Ignacia Ramos, luguesa do Cádabo, neste caso historiadora que tamén fixera Filosofía e Letras, e que vai influir moito durante toda a súa vida na súa obra e vida en xeral. Hai que decir que unha vez en Ferrol, Carballo Calero oposita, saca a plaza de auxiliar administrativo do Concello, onde traballan os anos, e sobre todo matricúlase por libre e estudia Filosofía e Letras, pero desde Ferrol. Unha vez que remata no 36, trasladas a Madrid para opositar, e ali colle o golpe militar e a Guerra Civil, que remata co seu encarcelamento final da mesma. Pasa un par de anos hasta o ano 41 detido en Xaén, e unha vez que regresa a Galicia pervive durante a posguerra como pode a través das clases particulares, ata que por fin logra dirixir xunto coa súa muller o colexio privado Fingoi de Lugo, que era de Antonio Fernández, un dos grandes empresarios galeguistas, e esa vai ser unha das etapas máis vizosas da súa vida, porque en Lugo vai se realizar como profesor dentro das metodoloxías máis modernas da pedagogía activa, da coeducación, e ao mesmo tempo vai a participar en todo tipo de experiencias pedagóxicas estilo Ile, Freiné e outros moitos. Pero, sobre todo, en Lugo vai a retomar a súa obra poética, a súa obra dramática, que xa empezara antes, evidentemente, vai a fazer distintas obras para representar, e ao mesmo tempo vai a traballar sobre todo no campo lingüístico. Realizará aquí a súa tese no ano 54 coa publicación de Aportaciones á literatura gallega contemporánea editada por Gredos, e sobre todo traballará durante 10 anos no que vai a ser a historia da literatura galega contemporánea, que é unha das obras máis importantes de Carballo Calero, sobre todo porque nela vai a facer unha obra monumental donde vai a aclarar dunha vez por todas quen son autores galegos e quen non. É dicir, que non serán autores de nacencia, senón autores de obra. Ao mesmo tempo, uns anos antes, ingresa na Academia Galega, no 58,
cun estudo sobre Rosalía de Castro contestado por Otero Pedrallo, e ao mesmo tempo, a partir de aquí, unha vez que abandone Fingoi, o que vai facer Carballo Calero é trasladarse a Santiago. Primeiro, como profesor interino de lingua galega na Universidade de Santiago e posteriormente como adxunto no Rosalía de Castro. Despois ganará a cátedra en Santiago e continuará con todas as súas colectáneas de poesía durante os anos 60, 60, 70, 80 e 90. Hai que dicir que a poesía de Carballo Calero sempre foi como unha especie de liberación, de catarse, para escapar un pouco dese ensimismamento que tiñe, sobre todo dese mundo tan cruel a veces para a humanidade. A parte da obra poética, é moi importante a obra teatral de Carballo. Carballo mistura o seu teatro entre a tradición galega e o teatro do absurdo, é dicir, neste caso relacionado con todas as vanguardas europeas da época e o teatro actual. É un teatro que está por estudiar en gran parte, pero seguramente que resultará moi interesante como toda a súa obra. A súa obra é realmente impresionante, igual que a obra narrativa. Dentro da obra narrativa ten moitísimas e todas moi variadas, pero destacaríamos principalmente dúas. Por un lado, A xente na Barreira, escrita no ano 1951, e por outro lado, Escorpio. A xente da Barreira é realmente unha obra auteriana en canto a contidos, porque trata de unha familia, mellor dito, de 3 xeracións que viven na Barreira, fidalgos, labregos, vinculeiros, criados que se misturan todos, incluso sanguineamente, pero tratado dun xeito decadentista, pero moito máis áxil que Otero Pedrallo en canto a escrita. En canto a Escorpio, podemos dicir que é unha novela realmente moi actual, con moitos tintes autobiográficos a través dun dos protagonistas, que é Rafael Martínez Piñeiro, que recorda moitas anécdotas e, sobre todo, recorda moitas peripecias da vida do autor desde o seu nacimento en Ferrol en 1910 hasta 1938. A parte da narrativa, a gran aportación de Carballo para Galicia, a parte da cuestión literaria, evidentemente, dramatúrxica e novelística, é sobre todo como gran filólogo galego. É o gran filólogo en canto a que, sobre todo nos últimos anos, cando decide romper o achegamento do galego ao castelán para chegar ao reintegracionismo. É dicir, o gran reintegracionista, o gran mestre do luxismo, e neste caso vamos a rematar xa con unha frase del moi significativa que di o seguinte: o galego ou é galego-portugués ou é galego-castellano. Neste caso o que fai é ni máis ni menos que volver ás fontes, á coiné común do galego-portugués que naceron xuntos.